que nos anfitrió deste ano é a cooperativa Milulloa. Benvidos a todos e a todas, estou un pouco nerviosilla, como podedes ver. Estamos encantadísimos de tervos aquí a todos e a todas e esperamos que o pasedes de maravilla, que conozcades tamén a comarca e que nada, que disfrutedes pois, deste día que hoxe parece que está moi ben, vale? Ben, pois empezamos ca entrega dos premios e o premio a iniciativas de proxectos empresariais cooperativos. 27.133 comuna Sociedade Cooperativa Galega. E agora entregamos o premio aos valores cooperativos Frugal Sociedade Cooperativa Galega. O Mago Teto. Premio ao mellor proxecto cooperativo é para Cero Pro, fabricación de células robotizadas de paletizado, Sociedade Cooperativa Galega. A promoción do cooperativismo don Antonio González Bernarde. Bos días a todos e a todas. Benvidos en nombre da Consellería de Traballo e Benestar e en nombre do Consello do Galego de Cooperativas a esta acta, a esta entrega de premios enmarcada na 9ª edición do Día do Cooperativismo. Nun entorno tan singular como das instalacións da cooperativa Milulloa que hoxe nos acollen, nun lugar onde a natureza é a protagonista e os camiños transcorren cargados de historias e tradicións, os cooperativistas, o movemento cooperativo, queremos facer unha aposta polo futuro da empresa cooperativa, unha aposta pola xuventude, un proxecto xestionado cooperativamente, ademais de satisfacer as necesidades do exercicio profesional dos seus socios, proxéctase cara ás labores de planificación e xestión empresarial, achegando unha visión de conxunto que favorece o desenvolvemento integral da persoa. A xuventude conta, e debémolo ter moi presente, non só na creación das novas cooperativas, senón, e de xeito moi destacado, na incorporación das mozas e mozos ao día a día das cooperativas. O relevo xeracional dentro das cooperativas en funcionamento é un imperativo de primeiro orden para garantir o futuro do proxecto. Debemos, por tanto, incorporar a xente nova no ámbito das cooperativas en funcionamento, estimulándoa para que vaya asumindo responsabilidades e deseñando o seu futuro, especialmente agora nun momento de oportunidades, un momento de oportunidades cooperativas para afrontar os tempos de crisis. As cooperativas, como asociacións de persoas que se unen para satisfacer as súas necesidades e aspiracións, son unha forma sostible de empresa que sobrevive á crise e serve aos seus socios nos bos e nos malos tempos. Non son ferramentas creadas especificamente para facer fronte á crisis, pero sí son capaces de impulsar a recuperación económica aproveitando eficazmente as oportunidades de desenvolvemento económico e social. En definitiva, potenciar o movimento cooperativo é potenciar todas aquelas actuacións destinadas a fomentar a economía social como fórmula de creación de emprego. E temos ante nós un novo reto. A ONU vén de declarar o ano 2012 como Ano Internacional do Cooperativismo. Permítanme, para rematar, facer uso do capítulo de agradecementos. En primeiro lugar, a cooperativa Milulloa, que nos acolle os aquí nestas maravillosas instalacións. En segundo lugar, a todas as entidades que forman parte do Consello Galego de Cooperativas, verdadeiro órgano de promoción do cooperativismo en Galicia, as asociacións de cooperativas, a Federación Galega de Municipios e Provincias,
Caixa Rural Galega, así como os outros departamentos da Xunta de Galicia que forman parte do mesmo, a Consellería de Medio Rural, a Consellería do Mar e a Dirección Xeral de Promoción do Emprego da Consellería de Traballo. Por último, agradecer, evidentemente, e felicitar os premiados, agradecer os seus esforzos por divulgar, mediante o seu traballo diario, o espírito cooperativo. O exemplo é, dende logo, a mellor fórmula de divulgación deste espírito. Moitas gracias a todos e, novamente, enhoraboas premiados e seguimos co Día de Cooperativismo. Moitas gracias. Premio Mellor Proxecto Empresarial Cooperativo dentro deste certame dirixido a centros de formación profesional para Verde Meigo Produtos Ecolóxicos de Galicia. O ACESIT número 1 para o Proxecto Angesa, Educación e Saúde, Sociedade Cooperativa Galega, do Centro IES Politécnico de Lugo, a Penatur, Sociedade Cooperativa, do Centro IES As Mariñas, Premio ao mellor traballo para alumnos e alumnas de segundo ciclo de Educación Infantil para o Colexio Alborada de Vigo polo seu traballo El Álbum de los Valores Cooperativos. Un dos ACESITs para alumnos e alumnas de segundo ciclo de Educación Infantil recaeu no Colexio Abanqueiro de Boiro. Dentro desta categoría de alumnos e alumnas de segundo ciclo de Educación Infantil, CIP do Mallo de Moaña, polo seu proxecto O Menú do Día, facémolo en compañía. O mellor traballo recae novamente no CIP do Mallo de Moaña, co traballo Somos un equipo, funcionamos como máquinas. ACESIT que recaeu no CIP Canicouba de Vigo polo proxecto Rimos xuntos, xogamos xuntos. E o premio mellor traballo recae no CEP Marcos da Portela de Monte Porreiro, Pontevedra, co seu proxecto Un Pobo Ecolóxico. E como non podía ser menos, nesta categoría C, tamén o xurado otorga un ACESIT, o CIP do Mallo de Moaña, co seu proxecto Pintamos a vida de cores, disfrutando xuntos como pintores. O premio mellor traballo recae no CEIP Almirante Juan de Lángara Iguarte de Ferrol, co seu proxecto Cortooperativismo. Nesta categoría de
temos un ACESIT que o xurado tivo ben conceder ao Colexio San Pío X de Ourense polo seu proxecto Granxa Os Melosos. Premio ao mellor traballo dentro xa da modalidade de actividades cooperativizadas o C Terra de Ferrol polo seu proxecto O Noso Cooperativismo Especial. Premio compartido ao mellor traballo dirixido a alumnos e alumnas do segundo ciclo da ESO ao IES Terra de Trasancos de Narón polo seu proxecto Le, Canta, Achégate e Coopera. Compartir o primeiro premio que corresponde ao IES Pedra da Auga de Ponteareas, que Radio Headbrat FM, a túa radio, a túa historia, o teu momento. Simplemente agradecer a todos os participantes, tanto os premiados como aqueles outros colexios e centros de educación que non foron premiados, pero que tamén participaron activamente neste certame. Agradecer novamente a Milulloa, a cooperativa que nos acolle hoxe aquí, e a todos, tanto rapaces, pais e nenos e nenas, pola súa presencia hoxe neste Día do Cooperativismo.